O noso grupo vai falar da función de reproducción. A función de reproducción é a capacidade de producir seres vivos coas mesmas características. Algúns animais poden ter centos de crías como o peixe e outros, como o elefante e o orangután, só poden ter unha. Os animais vivíparos desenvolvense dentro do ventre da súa nai. Por exemplo, os gatos, o lobo e os osos. Os animais ovíparos reprodúcense a través de ovos. Por exemplo, aves, como o papagaio, a gaivota, a tartaruga, peixe, bufo. Nos imos a falar da función de nutrición. Esta función consiste en obter o alimento e asimilar os nutrientes que permiten aos animais medrar, desenvolverse e manterse con vida. A alimentación dos animais depende do medio no que vivan. Tipo de animais herbívoros, carnívoros e omnívoros. Herbívoros. Estos animais alimentanse de plantas, raíces e sementes. Por exemplo, o coello. Omnívoros. Estes animais comen plantas e tamén alimentanse de carne de outros animais, por exemplo, o xígaro. Os animais carnívoros son animais que comen carne de outros animais, como por exemplo o tigre, o león, o gato, o can, o cocodrilo, a serpe ou a quenlla. Función de relación. Permite captar a información do exterior. Actuar ante ela, por exemplo, a maioría dos animais cando se senten ameazados foxen. O noso grupo Vai a falar dos animais vertebrados. Dentro dos animais vertebrados están os peixes, as aves, os mamíferos, os réptiles e os anfibios. Os peixes son animais vertebrados ovíparos que poñen unha gran cantidade de ovos. Poden vivir en auga doce, ríos, pantanos e en auga salgada, mares e océanos. Respiran por branquias situadas en ambos lados da cabeza e o seu corpo está recubierto de escamas. Tamén teñen unha aleta que lles permite nadar. As aves son animais vertebrados ovíparos que toman os seus ovos. A súa boca ten forma de bico e as aves respiran por pulmón. Teñen os corpos cubiertos de plumas impermeables que os protexen do frío e da auga. Teñen 4 extremidades, 2 patas e 2 ás. Os seus dedos son lixeros e permítenlles voar. Os anfibios son animais vertebrados. A súa forma de reproducirse é por ovos. É dicir, que son ovíparos. Deben vivir preto da auga. Os anfibios respiran por branquias. Cando son adultos, respiran por os pulmóns. En la pel experimentan moitos cambios, desde que nacen ata que son adultos, que o que chamamos metamorfosis. Mamíferos. Os mamíferos son os animais que se reproducen dentro do ventre da súa nai. Aliméntanse da leite da súa nai. Respiran por pulmóns e moitos teñen o corpo recubierto de pelo, que os protexe da temperatura exterior. Poden ser terrestres
é dicir, son ovíparos. Moitos son carnívoros, teñen dentes na boca e outros teñen unha lingua longa e pegañenta. Respiran por pulmóns. O seu corpo está recoberto de escamas ou por unha cuncha. Habitan ter 4 patas, pero algúns non teñen ninguna como os cervos. Dentro dos animais vertebrados temos a vaca, que é un animal doméstico que vive nas granxas. A vaca é un mamífero vivíparo, é herbívoro e ademais é ruminante porque dixire os alimentos 2 veces. O noso grupo vai a falar de animais Invertebrados. Dentro dos animais invertebrados temos artrópodos, medusas e corais, esponxas, equinodermos, anélidos e moluscos. anélidos. Son animais invertebrados cun corpo grande e alongado, dividido en anéis. Non teñen patas e móvense arrastrando o seu corpo por o chan. Hai anélidos acuáticos e terrestres. Medusas e corais. Son animais invertebrados. As medusas teñen un corpo xelatinoso e tentáculos velenosos. En cambio, o corpo dos corais é duro e viven fixos no fondo marino. Moluscos. Son animais invertebrados, poden ser acuáticos ou terrestres, teñen o corpo grandes en patas e algúns deles protexen o seu corpo cunha cuncha como os caracóis ou os mexillóns. Equinodermos. Son animais invertebrados que viven no fondo do mar. O seu corpo ten forma de estrela ou de bola, unha couraza dura ou espinenta como o grifo do mar. Artrópodos. Son animais invertebrados. Poden ser acuáticos ou terrestres. Teñen patas articuladas e unha cunca que protexe o seu corpo. Algúns teñen as. Existen distintos grupos de artrópodos que se clasifican según o número de patas. Entre eles atopamos os insectos. Os insectos teñen 6 patas e no seu corpo podemos distinguir a cabeza na que se atopan 2 antenas, o tórax e o abdomen. Algúns dos insectos teñen as como as borboletas, as moscas e outros non teñen como as formigas. As esponxas son animais invertebrados que viven no fondo marino. O seu corpo ten forma de saco e está cheo de poros. Son de diferentes cores e tamaños. A abella é un insecto ovíparo que se alimenta de polen e herbívoro. Hai varias clases de abellas. A raña é a encargada de poñer ovos. Os abácaros son os encargados de fecundar e as obreiras son os que fan a colmena. Nos montes, prados e ríos de Galicia a fauna é moi abundante. O peixuo son animais terrestres, vertebrados, vivíparos e omnívoros. A bolboreta son insectos ovíparos e herbívoros co corpo dividido en cabeza, tórax e abdomen e teñen as. Non o olvides, son animais terrestres. Gra verde, teñen columna vertebral, cabeza, tronco, extremidades. Son ovíparos e omnívoros. O raposo es carnívoro y vivíparo. El color naranja está cubierto de pelo. O paporreiro é unha ave carnívora e ovípara. Ten plumas, ten 2 patas e ten bico. Viven en niños. O cempés é un animal carnívoro e ovíparo. Ten 100 patas e é invertebrado e terrestre. O verme
é un animal invertebrado e ovíparo. Ten o corpo grande e alongado e non ten patas. O cabalo é un animal herbívoro, vivíparo, vertebrado, 4 patas e ten o corpo cuberto de pelo.